Sus amigos son, entre ellos, Baltar Jr., acusado de casi tratar de utilizar favores sexuales para puestos de trabajo. No me columpio, solo digo que está en cada... No me columpio nada, solo digo o que está en cada... Por favor, no dialogue. Señor presidente, no dialogue. No dialogue. Yo digo porque evo que se sepa a referencias que ten cada un, ¿no? Cando di que non pode ou que non corta a palabra a ninguén, pero me columpio cando digo algunhas cousas, según o señor presidente. Pero ustedes non corta a palabra a ninguén, un demócrata de primeira orde e unha persoa, ademais, que defende os dereitos das mulleres, abrazándose o seu amigo Baltar Jr., que acaba de confirmar a vostede que seu bo amigo. Neste contexto é donde se dá unha situación que nun país normal non sería de recibo. O conxunto de profesionais do mar, todos os profesionais do mar, da igual a arte que utilicen, da igual o sector ao que pertenezcan, a cofradía ao que pertenezcan, movilízanse contra unha iniciativa da conselleira do mar deste país, a lei de acuicultura. E resulta que, a pesar de ser capaces de concitar esas 40.000 persoas na Praza do Badoiro que unísono pediron a súa dimisión, cree a conselleira que continúa legitimada para seguir no seu cargo. En términos políticos é irracional, salvo que se manteña un objetivo, que esa persoa leve adiante algo que ningún outro quere facer ou quere dar a cara para facer, que ten que ver cunha política internacional neoliberal que vai en contra das poboacións pescadoras tradicionais no conxunto non só deste país, do Estado, sino do mundo enteiro, que ten que ver co acaparamento dos mares. A día de hoxe este goberno está entregado á política de acaparamento dos mares, é dicir, unha política onde se observa o mar como un lugar para ser utilizado por calquera e a pesca tradicional e a acuicultura tradicional queda nun segundo plano. É tanto así que o Partido Popular na Unión Europea, a través dunha cousa que se chama a economía azul, bonito nome para algo tan perigoso, está defendendo que a pesca e a acuicultura tradicional son un elemento secundario en todas aquelas cousas que poden ser utilizadas no mar. E que é o que plantexa o Partido Popular na Unión Europea e que, polo tanto, aplica neste país sobre a economía azul? Pois plantexa que o primeiro que hai que facer é tratar de poñer encima da mesa prioridades para a explotación do mar. Explotación de minerais dos fondos mariños, explotación enerxética do conxunto do mar e ocupación. Non se ría, señor Balseiro, porque eu non me aparto dos coches nin das manifestacións. Eu digo as cousas que pasan en Europa e o que defenden vostedes en Europa. Xa sei que vai dicir que non teño nin idea de pesca, xa sei que vai dicir que non teño idea de agricultura, pero que xa sei o que pretende o Partido Popular, que é expulsar a todos os profesionais do mar, simplemente para que se ocupe con eso e tamén coa agricultura industrial. É tanto así que vostedes redondean a cuestión. E, como ven, se di nesta iniciativa, 18 millóns de euros para a acuicultura industrial no noso país. Na mentras, 18 millóns de euros para a acuicultura industrial deste país, é dicir, para subvencionar a producción das multinacionais que teñen capacidade de sobra para facelo, se deixa morrer de fame a nosa pesca tradicional ou as nosas mariscadoras. E vostede votou en numerosas ocasións en contra de iniciativas deste grupo e de outros pedíndolle que se recollesen iniciativas para atender as necesidades económicas das mariscadoras cando non poden sustentar o seu posto de traballo. Vostedes non fan nada, por exemplo, para que esos 18 millóns de euros podan servir ás mariscadoras para incrementar os seus ingresos, 346 euros mensuais de media durante o ano pasado. Eso que cobra de media nosa mariscadora? Bueno, pois frente a ese, vostedes non poñen nada encima da mesa. Eso sí, 18 millóns de euros para a acuicultura industrial. Por tanto, o que está detrás de todo isto é un modelo económico que o Partido Popular defende, que é a expulsión dos nosos traballadores tradicionais, para colocar outras cosas. Última iniciativa do Partido Popular. Ese proxecto que van a cofinanciar e que tamén participa a Universidade de Vigo para, digamos que, utilizar a enerxía maremotriz nas nosas costas. Donde hai enerxía maremotriz, sobran os pescadores, porque estorban as multinacionais que explotan o mar. Por tanto, non estamos xogando calquera cousa. Nos xogamos un modelo enerxético, un modelo de explotación do noso mar que é radicalmente oposto ás nosas necesidades e, sobre todo, que pode significar o fin da Galicia que conocemos. Por lo tanto, nos vamos a apoyar a iniciativa y vamos a sentarnos deseosos de escoitar a grandísima intervención que nos terá preparada o voceiro de pesca do Partido Popular. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Tejero.